O punto de información turístico de Carballedo, situado no edificio da antiga Casa Consistorial de Castro, leva pechado dende febreiro. O motivo é que non hai técnico de turismo, xa que a persoa que ocupaba o cargo rematou o contrato hai 2 meses. O Concello está á espera de que a Xunta, a través do plan de cooperación, outorgue outro axente. O persoal encargado de ter aberta e ter en funcionamento estas oficinas é un técnico de turismo que o temos todos os anos, pero a través do plan de cooperación e bueno, nestos momentos pois o persoal que estaba atendendo esta oficina rematoulle o contrato. Entón solicitamos de novo outro axente de turismo e cando se resolva a solicitude e o plan de cooperación en xeral, volveremos a contratar outra persoa e de novo poñer en marcha a oficina. O ideal, como nos quixéramos, sería que estuvera sempre aberta, pero bueno, nos dependemos neste caso de outras administracións, das axudas do plan de cooperación, que son da Xunta de Galicia, e se rematou o contrato, pois lamentablemente non podemos facer outra cousa hasta esperar que se poña en marcha o novo persoal. Polo que non se sabe ata cando permanecerá pechada esta oficina. Por outra banda, tampouco funcionan os paneis virtuais de información turística que o Consorcio colocou en Carballedo, así que os posibles visitantes da zona que queiran información terán que recadala noutros puntos situados fora do Concello, ata que se poña en funcionamento calquera das 2 alternativas.